Nada na que por fin colle algo de respiro o Somozas e que comezou así, saindo o equipo rival con tan só 10 homes. Tivo que sair un dos xogadores co equipo do Somozas antes de comezar ese encontro. Comezou o partido con este ataque de Diego, que posteriormente sería expulsado. Dicimos que o Somozas colle algo de folgos a costa dun Ordes que sae dos postos de promoción. Este é o primeiro tanto do partido. O tanto de David Amado no minuto 39, as beiras do descanso. O segundo gol que marca nesta temporada o xogador do Somozas. Na segunda metade complicaronse moitas cousas pro Ordes coa expulsión dun dos seus mellores xogadores, coa expulsión de Diego. Quedaría en inferioridade, polo tanto, durante un bo treito na segunda metade. E xa co equipo entregado, pois chegaron os dous últimos goles do Somozas. Este no 85, un bo tanto de Sueiro, xogador do Baracaldo, do Racing de Ferrol, do Ourense, entre outros. E despois no 89, con Ordes xa emborcado, un pelotazo con posterior gol de José Luis. 3-0 pro Somozas esta semana. A nosa compañeira Patricia Rodríguez Juste foi ata o concello máis pequeno dos equipos de terceira para ver cales son os segredos deste Somozas que poden a casa con algúns dos mellores equipos da terceira, como Ourense ou como Ordes.